O marisqueo recuperouse lixeiramente en Ribeira logo dun 2025 con menos extraccións. A lonxa local comercializou no 2026 16.600 kilos de ameixa e berberecho que xeraron 372.000 euros. Unha das actividades destacadas entre os profesionais do mar de Ribeira é o marisqueo. Este 2026 pechouse a extracción de ameixa e berberecho nas concesións do Pósito e o balance foi positivo ao mellorar as cifras do pasado ano. Na ameixa seremos unha campaña bastante boa dentro do que é, non eran as campañas de antigo que sabemos que iso non é moi difícil recuperarlo, pero bueno, a nos este ano, como xa non temos marisqueo a pé, xa é marisqueo a flota, moito máis agua de altura, pois non nos afectou tanto a agua dulce, non? Afecta a todos os lados, a nós tamén un pouco, pero non é o mismo. O marisqueo a flota, pois na nosa zona é un sitio de bastantes corrientes e traballouse bastante ben. Un dos aspectos máis destacados entre os mariscadores é a alta presenza de cría nos bancos marisqueiros da confraría, nos que non se volverá a traballar ata o vindeiro ano. Agora é o tempo de empezar a regenerar, é o tempo de empezar a sembrar e a facer traballos para o ano que ven, non? Este 2026 comercializáronse na lonxa de Ribeira 16.645 kilos de ameixa e berberecho, que xeraron 372.250 euros. Mellores datos que os que se obtiveron o pasado ano, cando se traeron 5.118 kilos de marisco que se venderon por 85.563 euros. Ficamos casi o doble do ano anterior e os precios nunca tan altos a alcanzar, non? Estamos falando da ameixa babosa de vender a máis barata a 60 euros, casi un mes inteiro se vendeu a 60 euros. E esses precios, ainda agora mesmo, a finales, que non suelen estar os precios altos, se estaba vendendo a 40 e 47 euros a ameixa babosa e 28 e 26 a ameixa roja, non? Precios moi elevados. Ribeira non notou moito a mortaldade do marisco logo dun inicio de ano pasado por auga, pero noutros pósitos sí que houbo unha maior afectación. Nos sitios sí que morreu moitísimo morrer, estaban falando de zonas de morrer o 80% do marisco, e iso, iso casi todo, non? E o pouco que queda, pois queda moi tocado, que non se sabe aínda se vai a poder sobrevivir ou se irá extracando e irá morrendo tamén co débil que está, non? Na confraría de Ribeira trabállase o marisqueo a flote, polo que os bancos non son tan vulnerables á auga doce como no caso do marisqueo a pé.